Bueno, boas noites, moitas gracias pola vosa presencia. Vamos a comenzar hoxe a segunda xornada de outono organizada pola Asociación de Estudos Históricos UME. Estamos encantados de contar con nosotros, co profesor Eduardo Rico Boquete, que é un experto en historia agraria, política forestal, historia de repoblacións forestais, autarquía e moitas máis materias. Hoxe nos vai a falar o título da conferencia que vedes no tríptico é as repoblacións forestais forzadas e as súas consecuencias. Eduardo Rico doctorouse na Universidade de Santiago de Compostela no ano 1995 con unha tese titulada A riqueza forestal de Galicia no século XX, produción e explotación, que foi dirixida por Ramón Villares Paz nese Departamento de Historia Contemporánea, que ora é Departamento de Historia. Dende a década dos 70 con Ramón Villares e despois con profesores e investigadores como Eduardo Rico Boquete, pois abriron unha liña de investigación moi importante e moi punteira centrada na historia agraria de Galicia. E actualmente teñen un proxecto de investigación que leva por nome Istagra, que fan todo tipo de investigacións relacionadas co sector agrogandeiro, co sector forestal, coa autarquía. É considerado este proxecto de investigación, esta liña de investigación e este departamento como un dos punteiros a nivel de España e a nivel internacional. Eduardo Rico ten varias publicacións, vou vos citar algunhas. No 95 publicou Política Forestal e Repoblacións en Galicia, 1941-1971, e ten traballado en moitas obras colectivas. Non me vou a estender máis no seu currículum porque creo que o interesante é o que nos vai a contar, e xa para rematar doulle paso a Eduardo para que nos conte o que el estime. Bueno, gracias Manuel. Gracias a UME por esta invitación e gracias a todos vos tamén pola vosa presencia aquí hoxe. A cuestión da que vamos a falar en estos minutos seguintes ten que ver fundamentalmente coa intervención que levou a cabo a Administración Forestal nos Montes Galegos desde 1940, con unos antecedentes que nos levan a comezos do século XX. Esa intervención tuvo unha importancia fundamental desde o punto de vista económico, tamén desde o punto de vista paisaxístico, polo todo o que conlevou en canto aos cambios na paisaxe. Os antecedentes desa actuación se sitúan a comezos do século XX. Entonces é cando a Administración Pública inicia algunhas campañas tratando de extender a plantación de piñeiro, fundamentalmente, polos montes de Galicia, con un obxectivo sobre todo económico. Se trataba de aumentar a produción de madeira. Este proceso da Administración Pública, ou esta iniciativa da Administración Pública, había sido iniciada con antelación, ou seguía os pasos, mellor dito, seguía os pasos da iniciativa privada, posto que habían sido os propietarios de montes os que, desde finais do século XIX, empezaron a plantar piñeiro, fundamentalmente, pola costa, desde a zona do Baixo Miño, ao longo de toda a costa, e polos vales hacia o interior. Esos piñeiros dos que había falado Eduardo Pondal, e que, en definitiva, hasta aquel entonces non eran ou non estaban moi extendidos por Galicia. Entón, a Administración Pública a comezos do século XX inicia en determinadas zonas de Galicia unhas actuacións puntuais, zonas moi localizadas en determinados concellos, donde leva a cabo as súas primeiras plantacións. En montes
que entonces eran denominados montes de utilidade pública e estaban catalogados como montes de utilidade pública. Ahora, esos montes de utilidade pública, en esencia, eran o que hoxe chamamos montes veciñais en mancomún. Hoxe existen en toda Galicia comunidades de montes en mancomún, pero naquele momento, a comezos do século XX, estas entidades non existían e ao mesmo tempo a administración pública consideraba que esos montes eran montes que tiñan que ser administrados polos concellos, pero non polas comunidades. As comunidades non tiñan personalidade xurídica e, polo tanto, non podían xestionar os seus montes. Quen iba a xestionar os seus montes eran os concellos. Entón, se levan a cabo, como digo, algunhas iniciativas en ese aspecto, algunhas actuacións moi puntuais, como podedes ver en eses puntitos señalados, se ven con certa dificultade, pero se aprecia que hai algúns concellos onde se levan a cabo as primeiras plantacións públicas en montes veciñais e despois, sobre todo, en 1926, a partir da lei de 1926, a lei forestal de 1926, estas plantacións se van a estender un pouquiño máis, sobre todo na zona de Pontevedra, nas inmediacións de Pontevedra, que é esos concellos que vedes aí en vermello, pintados en vermello, é todo nas inmediacións de Pontevedra, xusto donde 20 anos despois, 25 anos despois, se instalou a primeira industria de celulosa en Galicia. Esa plantación de feito, ou esas plantacións de feito, foron as que inicialmente abasteceron, xunto con outros montes, a empresa de celulosas de Pontevedra. Hasta 1940, as plantacións feitas pola administración pública posiblemente non pasasen de 10.000, 12.000 hectáreas, é dicir, unha cifra moi modesta, máis de en 20 anos, non? Bastante modesta, non? Desde 1940, sin embargo, instalado xa o goberno da dictadura, se vai a elevar moito a intensidade desa actividade, non? Digamos que desde 1941 as plantacións anuales van a alcanzar a moitos concellos de toda Galicia e o van a facer ademais con unha intensidade non vista hasta entonces, non? O obxectivo era basicamente o mesmo. Se trataba, en definitiva, de aumentar a produción de madeira en un momento no que España era moi deficitaria en ese aspecto e os montes galegos tiñan a peculiaridade de que en moi pouco tempo as plantacións, 20-25 anos, as plantacións xa podían ser taladas, xa se podía obter unha primeira colleita de madeira. En 20-25 anos, isto sucedía en Galicia e basicamente na zona do Cantábrico, non? Porque na meseta, no interior de España, esos plazos son impensables. No interior de España tendrían que esperar uns 50-60 anos para facer a primeira tala, a primeira colleita. Sin embargo, como digo, en Galicia, con 20-25 anos, dependendo da especie, menos anos incluso, se se trata de eucalipto, que foi o que aconteceu anos máis tarde, pero falando de piñeiro, que era a especie que se utilizaba en aquel momento, tanto pinastre como insignis, especialmente o pinastre, o pino galego, que conocemos como pino galego, pois entre 20, 25, 30 anos se podía facer unha colleita, non?
Por lo tanto, Galicia tiña moitas ventaxas comparativas en comparación con as outras provincias do Estado, non? E por iso se vai a facer moito fincapé en facer aquí unha plantación intensiva en ese sentido, non? O organismo que vai a levar a cabo a plantación é o Patrimonio Forestal do Estado. Era un organismo que se había constituído en esos anos, 1939, 1941, que tiña divisións en cada unha das provincias galegas e, digamos, que é a institución que vai a impulsar, a que impulsou este proceso intenso de expansión do piñeiro polos montes galegos, non? E o vai a facer basicamente contando con unha figura que é a figura do consorcio, é dicir, o Patrimonio Forestal do Estado establecía un acuerdo, un consorcio cos concellos e cas diputacións. Podía ser a través das diputacións ou ben podía ser directamente cos concellos. En ese acuerdo se estipulaba, por exemplo, o tempo de duración, 40, 50, 60 anos, ¿no? Se estipulaban tamén os beneficios que debía de percibir cada un dos socios de ese consorcio, ¿no? En definitiva, e tendo en conta que as comunidades propietarias dos montes veciñais non tiñan personalidade xurídica, estas comunidades non iban a percibir ningún beneficio. Os beneficios iban para o Patrimonio Forestal do Estado, para a Diputación e para os concellos. Pero os auténticos propietarios dos montes, as comunidades veciñais, quedaban totalmente exceptuadas deses beneficios. Non solamente iso, porque non só non percibían beneficios, senón que eran, ademais, os que salían máis perxudicados. Porque cando o Concello me decía o Patrimonio Forestal do Estado, bueno, pois vamos a plantar, vamos a establecer un consorcio, vamos a plantar o Monte Caxado, por exemplo, foi aquí como sucedeu aquí nas Pontes. Aqueles veciños que viñan utilizando dende décadas, dende séculos, que viñan facendo aproveitamentos no Monte Caxado, van a ver como da noite para a mañán teñen que deixar de facer esos aproveitamentos, teñen que deixar de levar o gando ao monte, teñen que deixar de coller o toxo, de coller leñas. En definitiva, teñen que deixar de ir ao monte. Legalmente, polo menos. Podían ir, pero podían ser multados por acudir ao monte. É dicir, que todo ese proceso de plantacións, en definitiva, se levou a cabo sin contar con aqueles que eran os auténticos usufructuarios e os auténticos propietarios de esos montes. Claro, esto nos anos 40, como podedes entender, non era fácil opoñerse a unha medida ou a unha iniciativa impulsada polo Estado e impulsada polo Ministerio de Agricultura. E iso vai a dar lugar despois a distintos problemas que tendremos ocasión de comentar máis adiante. Outra cuestión é que ten que ver tamén cos cambios habidos no paisaxe é o do tipo de especie que se debía de plantar.
cales eran as opcións desde o punto de vista da especie, contemplando, digamos, as cuestións de índole económica, fundamentalmente. Básicamente existían dúas opcións, non? En este sentido, os técnicos se defendían basicamente dúas opcións. Bueno, é un pouco esquemático, non? Este plantexamento, pero para que nos entendamos, non? Unha primeira opción era a de levar a cabo plantacións, ali onde se poidese, de levar a cabo plantacións de as chamadas especies nobles, especies que tiñan un crecemento máis lento, pero que a longo plazo, digamos, desde o punto de vista económico, pois presentaban tamén importantes beneficios, non? E hai algúns técnicos que consideraban que en Galicia se debían de plantar sobre todo esas especies nobles, non? Sin embargo, e tendo en conta o que habían sido os antecedentes, ou tendo en conta o que había sido a tradición de plantacións que había levado a cabo a iniciativa privada, outros técnicos consideraban que en Galicia, tendo en conta as especiales aptitudes desde o punto de vista físico, climático, edáfico, o que se imponía era a plantación de especies coníferas, basicamente como o piñeiro e os dous tipos de pinos, e tamén, en certa medida, o eucalipto, non? En aquel momento, a madeira máis demandada pola industria é, efectivamente, a madeira de coníferas, porque esta era a que se utilizaba para a produción, por exemplo, de celulosa ou de pasta de papel, basicamente de pasta de papel, porque en aquel momento as celulosas que había eran moi pequeniñas e non utilizaban unha gran cantidade de madeira, pero sí de pasta de papel, ¿no? E aquí vemos, por exemplo, como a opción de algún dos técnicos iba en esa dirección. Si en Galicia estas especies teñen un crecemento moi acelerado, digamos, debemos de aproveitar, por lo tanto, esa ventaxa de Galicia e plantar ese tipo de especies. E, ademais, ambos, ou polo menos en certa medida, estes plantexamentos eran excluintes. E, cando a administración decide o tipo de especies que vai a plantar, tamén o decide de xeito excluinte e vai a optar fundamentalmente polos piñeiros e, nun primeiro momento, e máis adiante vai a impulsar, pouco a pouco vai a ir impulsando a plantación de eucaliptos. É dicir, que o obxectivo fundamental de esa política forestal era a obtención de madeira en, digamos, no menor tempo posible, en un corto espacio de tempo, ¿no? Esto supoñía que a administración iba a facer un intenso esforzo na medida en que desde os anos 50 en diante, digamos, aumenta a demanda de madeira por parte da industria. As industrias que se están instalando naquele momento en Galicia nos anos 50 é a industria celulosas de Pontevedra ou é Tafisa, ou se está ampliando nos anos 60 e despois nos 70 tamén a Finsa, é dicir, grandes consumidores de madeira, que son os que, bueno, en un principio están máis interesados en este tipo de especies, na plantación deste tipo de especies, non?
como foi evolucionando ao longo do tempo esta plantación, esta iniciativa? Bueno, aquí o vemos en esa gráfica, vemos como desde 1941 temos unha plantación media anual que está en torno a 5.000 hectáreas en toda Galicia. Estos son datos para toda Galicia, e vemos como desde os anos 50, desde 1951, se experimenta un aumento moi considerable. En esos anos, entre 1950 e 1960, se están plantando 20.000 hectáreas en Galicia, 20.000 hectáreas anuais. Eso supón a ocupación de moito espacio que estaba sendo utilizado basicamente polos veciños, ¿no? De moito monte que estaba sendo utilizado basicamente polos veciños. A que se debe ese aumento, esa intensificación durante esos anos? Pois basicamente se debe a ese aumento do consumo, a ese aumento da demanda procedente das industrias, das grandes industrias consumidoras. Desde os anos 60, esa intervención da administración pública, desde finais dos 60, digamos que descende, volve máis ou menos a ser a mesma que durante os anos 40, o cal é debido tamén á dificultad que ten a finais dos anos 60, a dificultad que ten o patrimonio para conseguir novos consorcios. E esta dificultade está directamente vinculada co feito de que en 1957 a nova Lei de Montes, no ano 57, é a primeira Lei de Montes que cita a existencia de unha propiedade que non era particular, que non era privada, que era un pouco extraña. É a primeira vez que cita a existencia de montes veciñais en man común en Galicia, en 1957. E en 1968 é cando se promulga a primeira lei de montes veciñais en Galicia. É dicir, que en ese momento as comunidades veciñais ven como o Estado por fin lle otorga personalidade xurídica e, por lo tanto, estas poden empezar por primeira vez, como digo, a xestionar elas os seus montes, a administrar elas os seus montes, e non os concellos. Definitivamente os concellos empezan a quedar, deixan de xestionar, de administrar esos montes, pero eso, como digo, é a finais dos anos 60, mellor dito, case ao longo da década dos anos 70, non? En que provincia se levan a cabo un maior número de plantacións? Se planta un maior número de hectáreas? Bueno, vemos aí tamén esa estadística, en esa gráfica, como en general todas as provincias teñen unha evolución bastante similar, pero sí hai algunhas, como é o caso de Lugo, donde, bueno, pues vemos como generalmente vai un pouco por encima das demais. En segundo lugar, Ourense, despois Pontevedra e, finalmente, a última sería a provincia da Coruña, que ten unha evolución moi estable, pero un pouco menos intensa, a plantación é un pouco menos intensa que nas outras provincias, non? Especialmente o caso de Lugo, que vemos que incluso aumenta nos últimos anos, desde 1975-76, posiblemente pola influencia tamén, en este caso, da instalación de outra industria moi consumidora de madeira, como é Celulosa de Asturias. Se instalou en Navia desde 1973 e desde 1975-76 está consumindo importantes cantidades de madeira que tamén
leva de Galicia, máis concretamente da provincia de Lugo, ¿no? Bueno, en total, cantas hectáreas plantou a administración pública ao longo desos anos? É dicir, hasta 1984, que cando pasan os montes a comunidade galega, cando o Ministerio xa non ten atribucións na política forestal, e a política forestal empeza a ser decidida desde a Xunta de Galicia, desde a Comunidade Galega, ¿no? Entonces, entre 1941 e 1984 vemos como casi se chegan a plantar un pouquiño menos de 500.000 de hectáreas en toda Galicia. Cabe unha cantidade importante, unha cantidade considerable, ¿no? Vemos como tamén é a partir dos anos 50 cando se intensa ese proceso, e a esta plantación hai que sumarlle tamén as plantacións que levan a cabo os propietarios particulares nos seus montes, ¿no? Con lo cual, de algún modo, as hectáreas ocupadas en total, que a plantación pública e a plantación privada está, desde logo, moi por encima do 500.000 de hectáreas, ¿no? Vamos a ver tamén cales son as especies que se utilizan en esos desde 1941 a 1970. En esa época se utiliza, como vedes, basicamente o piñeiro, ¿no? Piñeiro pinaste, o pino galego, o pino insignis en menor medida, e o pino silvestre, que é un pino que ten unha madeira de moi boa calidade, aínda que é un pino de zonas máis elevadas, de zonas sobre todo altas do Ouro. O silvestre se planta na montaña de Lugo e na montaña de Ourense, fundamentalmente, ou en zonas elevadas, en zonas por encima dos 800 metros, ¿no? E vemos como a plantación de eucalipto só supón, en esos anos, o 2% da plantación pública das hectáreas plantadas pola administración pública, ¿no? Isto estaba en consonancia, como decía antes, coa demanda da industria. Hasta os anos 70 a industria demanda sobre todo especies coníferas, demanda sobre todo pino. Celulosas de Pontevedra consume basicamente pino, Tacisa igualmente, e a partir dos anos 70 e sobre todo dos 80, cando a industria empeza a demandar máis eucalipto e cando, digamos, hai un cambio tamén nas plantacións e estas se orientan máis hacia esa especie procedente de Australia, como todos sabedes, ¿no? Bueno, que tipo de problemas xenera a plantación? Do modo en que se fixo, digamos que o modo en que se fixo non foi o modo máis indicado para que esos bosques, esos novos bosques, tivesen unha longa vida, porque en moitos casos a exclusión dos veciños, o feito de non contar cos veciños, o feito de que non fosen os veciños os que percibisen os beneficios directos desa plantación, o feito de que os veciños tuvesen que abandonar o monte, deixar de facer os aproveitamentos, bueno, pois dou lugar a toda unha serie de incidentes entre esos veciños, esas comunidades veciñais e o patrimonio forestal do Estado e tamén os concellos. Ao longo dos anos 40, pero moi especialmente ao longo dos anos 50 e 60, foron moi habituais os enfrentamentos entre os veciños e o patrimonio forestal do Estado, chegando incluso, en algúns casos, a
ao enfrentamento físico coa Guardia Civil ou cos guardias forestais. E moi especialmente é de destacar que en moitos casos os veciños tamén levan a cabo accións xudiciais, demandas contra o patrimonio forestal do Estado ou demandas contra o Concello precisamente por haberlles usurpado de algún modo a súa propiedade, non? En boa medida, esta actitude dos veciños é a que fixo que finalmente o Estado tivese que darlle personalidade xurídica ás comunidades veciñais. E o Estado dixese: aquí hai uns montes que non son dos concellos, que son dunhas comunidades veciñais e, polo tanto, desde o punto de vista xurídico, hai que facer valer os dereitos destas comunidades veciñais. En aquel momento, entonces, tamén ten habido moitos incendios e a veces os técnicos forestais sospeitaban certamente de que en moitas ocasións habían sido os veciños os que habían posto lume a ese monte que acababa que tiña uns 5 ou 10 anos, unha plantación de poucos anos, non? Especialmente desconfiaban cando se trataba de zonas donde existían pleitos, donde existían contenciosos entre os veciños e a administración forestal, non? Bueno, en algunhas ocasións os veciños teñen acabado encarcelados, teñen acabado en xuicio, demandados tamén por a súa actitude, según se decía, violenta. No caso de un concello da Coruña como o de Mazaricos, no concello de Mazaricos, o enfrentamento entre os veciños e a Guardia Civil pois acabou con feridos e incluso un fallecido a comezos da década dos 60. Unha persoa fallecida e un enfrentamento coa Guardia Civil nunha zona dun monte veciñal que estaba en disputa. E, como digo, enfrentamentos violentos en moitos outros sitios. É importante que teñamos isto en conta porque nos anos 60, en plena ditadura, opoñerse a unha iniciativa da administración forestal ou opoñerse no monte aos guardias forestais ou a Guardia Civil podía ter consecuencias, bueno, como todos somos conscientes, moi graves para esos veciños, non? Pero iso tamén nos indica ata que punto os veciños se veían perxudicados por esa actitude da administración. Hasta que punto se veían obligados a levar a cabo accións que seguramente ningún deles desexaba. E ata que punto a usurpación das súas propiedades, dos seus montes, lles supoñía grandes inconvenientes. Nas protestas que fan os veciños, nas instancias que os veciños elevan ao goberno civil, ao ministro, incluso a Franco naquele momento, sempre se queixan da pérdida de espacios para o gando, sempre se queixan de que dese xeito non van a ter posibilidade de colleitar o toxo e añaden en casi todos como coletilla final que só lles vai a quedar unha posibilidade e a posibilidade que lles queda é a da emigración. Se perden todo eso, en moitos sitios, na montaña de Lugo, na montaña de Ourense, non lles quedaba outra alternativa que a emigración. O Estado era consciente de que esa oposición existía, de que esa oposición en algunos casos era muy intensa y se aplicaba por todos los medios en convencer a esos vecinos, ¿no? Básicamente por la coacción, ¿no? A través de medios coactivos
a través da apelación ao gobernador civil, ao Guardia Civil, etc. Pero cando veía, como lle pasaba ao enxeñeiro forestal que estaba destinado en Lugo en 1943, que os veciños estaban dispostos a enfrentarse a Guardia Forestal, da Administración Forestal no monte, en moitos casos non lle quedaba máis alternativa ou máis opción que pedirlle ao gobernador civil que lle mandase a Guardia Civil ao monte, que puxese a Guardia Civil a defender a aqueles que levaban a cabo que estaban levando a cabo a plantación, non? E iso, como digo, foi moito máis común do que podíamos pensar. Ese tipo de actitudes por parte dos veciños de oposición, etc., foi efectivamente moi común. Moi común en todas as provincias, especialmente naqueles sitios onde existía un maior número de montes veciñais. Lugo e Ourense, por exemplo, foron algunhas das provincias que máis incidentes tuveron en este sentido, ¿no? Bueno, non solamente Lugo e Ourense, tamén en algúns concellos, e o concello das Pontes, como vos decía antes, tamén se levaron a cabo desde 1959 plantacións en diversas zonas, ¿no? En 1957 o Concello das Pontes asinou un consorcio co Patrimonio Forestal do Estado para plantar distintos montes, o Cachado e outros, logo os veremos máis en detalle, e como vedes, as plantacións empezaron en ese mismo ano, 1957, e, sobre todo, no período 1957-1962, foi no período no que máis hectáreas se plantaron nos montes das Pontes, non? Aí vemos algúns dos montes nos que se levaron a cabo esas plantacións. Vemos unha comparación entre as hectáreas que foron consorciadas e as hectáreas que finalmente foron plantadas. Hai que decir que tamén neste caso, e xa desde creo que foi en 1960, desde que se inician as plantacións, algunhas comunidades de montes nas Pontes iniciaron tamén determinadas accións tratando de impedir o consorcio, alegando que esos montes non eran do Concello, que o Concello non tiña ninguna propiedade sobre esos montes, senón que os montes eran exclusivamente dos veciños, non? E entre 1960, que é a primeira vez que uns veciños van ao Monte Cachado con un notario, levantan a acta, advírtenlle o Patrimonio Forestal que, con notario tomando nota, que esos montes son deles, que debía de abandonalos. O Patrimonio Forestal do Estado non lle fai caso aos veciños, non toma en consideración estes avisos, estas advertencias dos veciños, continúa adiante coa súa plantación. Os veciños se ven obrigados a abandonar esos montes, non poden levar o gando ali, van a facelo en algúns casos, pero de xeito ilegal e expostos a ser denunciados, a ser multados pola Administración Forestal. E a plantación, como digo, se leva a cabo ao longo de todos esos anos, non? Non vai a ser hasta que chega a democracia, hasta 1977, cando esos montes volvan novamente a poder as mans dos veciños, non? Esos montes,
como veis aí, en 1977, hasta entonces se habían plantado unas 2.200 hectáreas, máis ou menos. En 1977, a mayoría de esas hectáreas había sido queimada, había sido pasto dos incendios. Vemos aí esa columna en color verde. Esas columnas en color verde son as que mostran as hectáreas queimadas. Facilmente podemos ver que sobresale por encima das outras columnas, o cal é un indicador tamén da existencia de unha certa conflictividade durante todo ese tempo. Se dou o caso en algún destos montes, e sobre todo na comarca do Eume, en algunhas outras zonas, na Capela e por aí, que ao mesmo tempo que estas comunidades, que estos veciños se vían obligados a abandonar o monte, pero seguían pagando os impostos perceptivos sobre esas propiedades. Non solamente e habían sacado os montes e habían obligado a non leválo dando, etc., senón que na medida en que esos montes estaban amillanados, algúns deles, eles tiñan que seguir pagando efectivamente os impostos, non? Bueno, en 1979 é cando se produce, no caso de As Pontes e tamén no caso de moitos outros concellos de Galicia, é cando se produce a devolución desos montes, non? No caso das Pontes tuve tamén, xogou en eso un papel importante o grupo sindical de colonización que se había constituído naquele momento, e foi o que levou de algún modo a Voz Cantante para conseguir esa devolución dos montes que durante máis de 2 décadas habían estado administrados por unha entidade que era a propietaria dos montes e que había excluído deles aos auténticos propietarios dos montes, non? Claro, toda esa conflictividade que houve en As Pontes e que houve en moitos concellos de Galicia, pois eu creo que influiu moi negativamente na evolución desas masas forestais, non? E tamén temos que dicir que o patrimonio estaba sobre todo moi interesado en plantar cantas máis hectáreas millor, un número moi elevado de hectáreas, pero descuidaba, moi a menudo descuidaba os cuidados culturais que lle había que facer despois a esos montes, con o cual de algún modo tamén beneficiaba ou favorecía en certo modo a expansión dos incendios, non? En definitiva, foi coa chegada da democracia como finalmente esos montes empezan a volver ás mans dos seus auténticos propietarios, e vemos como a política da administración pública, da administración forestal, a política de plantacións que había levado hasta entonces perde intensidade hasta quedar, bueno, moi limitada hasta a actualidade, non? Prácticamente, non? Finalmente, outra conclusión tendría que ver con un feito importante coa cuestión do gando, non? Hoxe en día sabedes que hai moitos técnicos que efectivamente dicen que a presencia do gando no monte, xa cando as plantas teñen unha determinada idade, contribuye en gran medida a evitar os incendios. Xusto o contrario do que se fixo durante varias décadas en que os forestais estuveron empeñados por todos os medios en sacar o gando do monte, e de ese modo, digamos que tamén se favoreceu
a expansión dos incendios. Bueno, creo que podemos deixarlo aquí. Si acaso hai algunhas cuestións agora, podemos comentar ou debatir algunos destos aspectos. Bueno, moitas gracias, damos un aplauso e abrimos un turno de preguntas. Quería comenzar eu porque leín outro día un artículo na Voz de Galicia de un compañeiro de Eduardo, que Lourenzo, un compañeiro da facultade, un artigo que se publicou na Voz de Galicia que se titulaba algo así como os incendios forestais, os atavismos, pero bueno, a miña pregunta é a seguinte: plántase demasiado ou non se planta demasiado? Temos demasiada masa forestal en Galicia en perxuízo de superficie agrícola gandeira ou non temos? Bueno, non son un técnico que seguramente estuvese moito máis capacitado do que estou eu para contestar a esta pregunta. Eu non creo que sexa tanto cuestión de que haxa demasiada masa forestal como que esa masa forestal está moi desatendida. Creo que máis ben a cuestión vai por aí, ten que ver cos procesos de despoblamiento do campo, etc. Eu creo que se trata un pouco máis deso, non? As masas forestais que están ben atendidas, eu creo que, bueno, pois non presentan a mitad dos problemas que presentan aquí as outras, non? Eu creo que non é tanto unha cuestión de cantidade ou mellor como de extremar os cuidados culturais, e é certo que en algúns aspectos a expansión de determinadas especies a costa de prados ou a costa de espacio útil para a gandería, pois certamente posiblemente non sea o máis indicado, non? Pero posiblemente eu creo que a cuestión ten máis que ver con esa necesidade que víamos tamén nos anos 40, nos anos 50, nos anos 60. Os forestais, moitos deles lle chamaban a atención aos seus xefes do patrimonio e lle decían, bueno, non hai que plantar tanto todos os anos, hai que plantar un pouco menos e hai que coidar algo máis o que estamos plantando, porque se non coidamos o que estamos plantando, eso vai a ser pasto do lume en pouco tempo. E hai cantidad de chamadas de atención dos técnicos aos seus xefes en ese sentido. Era a obsesión pola cantidade, como dices tú, en vez de a preocupación porque aquilo que plantas, pois o vayas cuidando, ¿no? E impidas que, bueno, sexa atacado ben por o lume ou ben por plagas de insectos ou ben por calquer tipo de enfermedade, ¿no? Aquí non había montes comunales. Aquí non había monte comunal nenhum, eran propietarios particulares. Para volver aos particulares, o Rodrigo tuvo que pagar no ano 80 3 millóns de pesetas para poder volver. Aquí o patrimonio forestal foi un desastre. Plantaron non casada por aí e hai árboles que non teñen máis de 1 metro de alto. Despois, o que se dicía aquí é que o lume puxo os propios plantadores, porque o resultado foi fatal. E depois outra cousa, os que plantaban os tiros eran esclavos. Viñen en camións abertos, aí de Tigre, por aí, viñen rapazas novas de 14, 15 anos, que non eran de É decir, aquí foi un desastre que a xente tuvo que abandonar, que estaban acostumbrados a vender ganado de criados. Unha cousa que querían tamén falar é que aquí o que nos interesa que planta, porque a xente se abandona, que están abandonando entre parroquias, hai algún que queda esas personas. Se se van de aí, as leyes que tiñen os campeiros, nos plantan dentro de 5 anos e se nos de todo. Sí.
Sí, é o que comentábamos agora, é dicir, que é un produto dese proceso de despoblamiento, non? Entonces, que facemos con todas esas zonas que se están abandonando? Si se quedan así, si se quedan a monte, digamos, non? Efectivamente, se volven certamente improductivas, non? Outra cuestión é que iso debería ser obxecto de un estudio para o conxunto de Galicia e diseñar un plan forestal tamén para todas esas zonas, non? Unha estrategia forestal para todas esas zonas, non? Que non necesariamente ten que ser a mesma estrategia que levan os propietarios particulares ou privados nas súas explotacións, non? En canto aos incendios, e os incendios que houve aquí que houve nestos montes, eu creo que en 1977 as cifras que dá un enxeñeiro que estuvo aquí en 1977 facendo unha valoración de todo do coste que había suposto para o patrimonio forestal esa actuación. Este enxeñeiro decía que das 2.200 hectáreas que se habían plantado quedaban aproximadamente unhas 400 sin queimar, máis ou menos, ¿no? E decía tamén que a calidade dos pinos era moi baixa, ¿no? Hai novos incendios, eu tiven algunhas dúdas en este e en outros casos, non? Porque a condición da devolución dos montes era que os veciños tiñan que pagarle ao patrimonio forestal do Estado aqueles traballos que había feito. Este facía unha valoración e dicía, bueno, pois eu aquí me gastei 4 millóns de pesetas e ese é o que tiñan que pagar os veciños antes da devolución. Os veciños ou o Concello, eu creo que neste caso non das Pontes tamén interviu o Concello e finalmente pagou, non? Pero claro, e que pasaba se non había monte? Se se había queimado, non pagaban. Non se pagaba. O Concello tuvo que pagar, pero pagou esas 400 hectáreas 375 me parece hectáreas que non se habían queimado. Das outras todas que se habían queimado, o Concello non pagou nada. Claro, efectivamente, pero de algún modo o feito de que se queimasen tamén conlevaba que non tiñan que devolver nada ao patrimonio forestal do Estado, non? Digo no sentido de que por aí pode haber alguna suspicacia, non? Non sei se me entendedes. Temos que lle devolver 20 millóns ao patrimonio forestal do Estado. Bueno, se se queima algo, se lle devolve menos, non? Pero é que eu creo que non había dereito a eso. Foi sacado e a veces pagaron nada aos veciños. Sí, eso por suposto. Sí, eso por suposto. Cos veciños non se contou para nada, en ningún caso, efectivamente. Eso, en fin. Non, o que pasa é que o notario foi importante, sabes? Foi importante porque o patrimonio foi consciente, bueno, en que momento chega Icona, do ano 71 foi cando se constituiu o Icona. Icona era consciente de que no caso dese monte, donde había estado un notario cos veciños, non podía pedirlle ningún tipo de indemnización aos veciños, eso tiña que darlle directamente aos veciños sin pagar nada. Por que? Porque o feito de estuvese o notario e podían alegar os veciños, o que podían alegar o abogado dos veciños, de que o Icona había sido plantador de mala fe. De mala fe, pois sabía que esas eran propiedades dos veciños. E se era declarado plantador de mala fe, como ya había pasado xa en outros concellos, non tiña dereito a percibir ningún tipo de indemnización por iso que había feito, ¿no? Entonces, digamos que aí os veciños finalmente tamén aproveitaron esa cuestión. Eso que habían feito algunos máis de 20 anos atrás, o de levar a un notario e tal, despois tuvo unha gran importancia e entonces, digamos que eso tamén axudou a que o patrimonio, o Icona, ablandase a súa posición en ese aspecto, ¿no? Outra cuestión. Galicia produce o 50% de madeira de toda España. Sí. Dicen que dentro de 10 anos ou por aí que se consumiría en España 20 millóns de toneladas.
de madeira, agora consúmese 12. Aquí, en Galicia, temos non sería interesante seguir plantando, pero razonablemente. Claro, pero tú xa lle puñeches un apellido, plantando razonablemente. A cuestión é que é o que entendemos por eso, se nos ponemos de acordo en eso, ¿no? E que seguimos plantando solo unha especie ou plantamos outro tipo de especies, solo unha especie ou diversificamos a oferta. Ofertamos solamente unha especie ou diversificamos a oferta. En Huelva tamén fixeron moitas plantacións. Huelva, eu creo que foi a provincia de toda España, se non me equivoco, donde máis plantación houve. E donde máis eucalipto se plantou a toda España foi en Huelva desde 1940, porque en Huelva tamén se instalou unha celulosa, que o que pasa é que agora a celulosa de Huelva acaba de pechou fai uns anos, e todos esos propietarios van a ter algunos problemas cos eucaliptais que teñen, non? Entonces, apostamos a unha sola especie, diversificamos un pouquiño e non dependemos solamente de que nos compre unha única empresa ou dúas empresas, facemos algunha oferta máis variada. Esa sería, por exemplo, unha cuestión a debatir, non? Unha cuestión a... Para iso que fai un plan de gestión a esos terrenos, porque todos os terrenos non van a producir toda esa especie que se cada plantando. Efectivamente, claro. Hai que adecuar a especie. Sí. Que non sean todo prohibicións, porque todo, a parte dos incendios, hai que ver, a provincia de Valencia foi a máis incendiaria neste tempo, e aquí a provincia da Coruña foi a menos. Pois, se nos ponen prohibicións, ou temos que non gestionar o noso monte, ya non o gestionan. Entonces, se o gestionamos, non é... No, evidentemente, de eso se trata. Y eso... A zona norte de Guadalquivir, de arriba de digan ustedes a ver cuántos incendios son de porcentaje con el resto de Galicia. Tamén ten que ver coa auga que caeu a condenada, non só iso é certo, pero non é só porque estén mellor ricos, porque, senón porque as condicións climáticas son distintas. O grado de humedade que hai na mañá do censo, unha humedade moi superior a outras. Se atallamos a ese alaca do lume intencional, si nos ha acosado, pues o volumen pode ser. O dos incendios sería que se nos xente dunha conferencia. Non creo que unha conferencia sola nos chegue. Curiosamente, de todas as causas que pon a Fiscalía hai un tema tamén. Non se fala para nada todo o Código Penal, pero o Código Penal é suficientemente, non quero ver os exemplos, é un inciso, entre paréntesis. O Código Penal é suficientemente, o problema é que apreixa os incendiarios, é moi difícil que os trabajos na masa é probar a comisión de delito. Pero o que non se fala, porque está todo diagnosticado, un tema que está. Dicía outro día o presidente de Xunta, arderon simultaneamente para justificar unha inexistente trámite. Os sete partes non queran que porque non fala do malestar que hai pola falta de compensación económica os propietarios de predios que están sitios nos parques naturais e na rede natura, porque noutros sitios se les compensa. Porque non pode ser igual a través da política agraria común, sino que Dios por esa vía. E noutro tipo non hai ninguna compensación. E o que se fai é privar do dereito de deixar nu o dereito de propiedade e prácticamente nu, moi limitado. O Tribunal Supremo dixo que definir os contornos do dereito de propiedade que Estado de chega, que non é ilimitado, pero limitar o dereito de propiedade é ilimitado. Pero aquí parece ser que hai que fazer política ecolóxica a conta dos propietarios en termos que aquí hai que fazer política ecolóxica que ter un medio ambiente para o disfrute de todos a conta dos propietarios. É o mesmo argumento que daba no franquismo, que a lei de alquileres de arrendamientos urbanos da dictadura, que non se podían actualizar rentas porque en teoría os inquilinos eran de capacidade económica modesta. Resulta que se daba un paradoxo en que había moitos inquilinos que tiñan maior renta que os propietarios.
Entón había que facer política de viviendas, que non había outras, de sentir coa costa dos propietarios. Pois aquí, coa rede de natura e os parques naturales pasa por cuarto de dinero. É dicir, hai que proteger, pero hai limitacións en rede de natura que son asuntas, sobre todo, hai unha indefinición dos usos porque a xente non sabe que é. Non sabe se pode talar, se non pode talar. Non tienen nada en concreto, non é un procedimento ágil, non hai seguridade xurídica nin a donde chega de limitación da rede de natura. O único que hai é as exigentes da Unión Europea, que os Estados membros van apuntando zonas, a súa maneira non hai definición de uso da rede de natura, eternizanse na aprobación dos usos de terra. Pero quería, se me permite, quería volver ao tema da conferencia. Dos cuestións moi breves. A ver se un pouco asunto. O tema das prácticas culturais na vossas arrogas. Aquí, por exemplo, a Ministerio non puxo un marco de plantación para poder meter unha máquina. Iso é que ter en conta. Logo, non é rentable aplicar todas as prácticas culturais porque non é rentable a madeira ahora mesmo. É o pouco rentable que é o pino ou o pelito, máis o pelito que o pino. As frondosas, que tanto se fala na prensa, os políticos das frondosas e tal, non son rentables como especie madeireiro, no mundo de ver. Podría ser rentable o castiñeiro destinado á produción de castaña. Os que ten, eu non teño para mí, a unha persona ten carballos centenarios, e tal, a todo o mundo que ten aquí, que sabe, que se manexa nestes ambientes, o que é propietario, sabe que un carballo que non lle absolutamente nada. Absolutamente nada. A Madrid, permítame, mentira. Como permite? Existe os árboles non se producen leña. No, pero xa sei, pero digo isto por medicamento madeireiro. Permítenos aplicar novos usos sobre a masa forestal. O problema non é noso, ni dos propietarios, o problema son das políticas. Pero eu estou a favor de plantar castiñeiros, pero eu digo que desde o punto de vista do aproveitamento madeireiro con finalidade económica, se sei que o monte é moito máis que aproveitamento madeireiro, xo sei. Pero eu enlazo con que, é dicir, para plantear as dificultades, por exemplo, a división da propiedade. Creo que hai 2 millos de hai 3 millos, hai 3 millos de uso de hectáreas de superficie, unha está repoblada e outra é susceptible de población, ou está a monte baixo, ou a matoria, o que sea. Quero hacer eso porque se discute estes días no Foro Económico de Galicia. Preciso ler o que eu concordo, aboga por intentar frenar o abandono do rural, que é moi difícil, como demógrafo sabe, é moi difícil porque temos un programa moi gordo que hai xente que non é muito que é da demografía ou abandono do rural. A outros ponentes dicen que había de facerse eso. É dicir, o rural que é inevitable que se merecer, e tal. Ele di que hai que fazer unha política selectiva, o que dicíamos que antes, é dicir, ver que especie plantamos, definir un mapa por comarcas, outros decían especializar as comarcas, pues vamos ao Miñedo, nas denominacións de origen, por exemplo, outro ao Flor, por exemplo, a zona do Rosario, Baixo Miñedo por aí, outro vamos, por que non se plantea aquí a produción cerealística nas zonas onde o fío permite? Iso había que exportar tamén. Eu, cando me quedei de Centro do Baixo, tiña unha política de fomento que era entregar os agricultores, os raberos entregables un tipo de generativos a raciones y carreras. O obxecto de que, pero non destinaban os usos, sino as esas políticas persistentes de estar diseñadas en Galicia. Igual que teníamos que hacer un plan forestal que nunca se ejecuta, dirían que isto é de moi difícil materialización, con un programa moi, digamos, estratificado, con diversos chanzos, e que por exemplo, a política da SOFOR, das Sociedades de Fomento Forestal, pode estar enfocada, como quer levar. Pero iso é unha parte da política que hai sobre o territorio do desenvolvemento económico no marco físico da comunidade autónoma. Pero o das frondosas, das caducifolias, como rentables do punto de vista da madeira, eu non vexo por ningún lado. Eu non sou experto neso, o papino do Pedrero é o que escoito por aí, non? Eu non sou visto con todas as reservas que se son aplicables son por fora. E logo, esta é unha segunda conferencia xa, non?
axudas para plantar. Primeiro, aquí nas pontes, o pino. Aquí estou o Jaime de Ortigueira, estiveron abaixo da extensión agraria e moitos anos. Pero o pino ahora non é rentable. E despois o eucalipto, é silencioso, caso a 100%. Sí, porque as aldeas quedan sin xente e non hai unhas subvencións que cubren esos gastos. Para limpiar unha finca, unha pastilha de medio, non vai limpiar. Pero hai un problema que é o da fragmentación da propiedade. É dicir, iso non se agrupan os propietarios como fan en Trabada, non facen un traballo con gobernos. É dicir, crean unhas sociedades e un ten unha participación que sea, recibe un dividendo, a participación dos beneficios, e iso se ya non se paga hoxe. Como? Non se está pagando por as fincas dos montes casi. Que non se está pagando. Non é a contribución. No, pero iso é se non chega a determinado. Eu digo que ou se agrupa para a explotación ou se agrupa a propiedade de outra maneira, senón non hai maneira de xerar. Como vas cubrir as limitadas ferrovias que des? Ese é un problema, pero o que decía no Foro Económico de Galicia outro día é que hai que fazer vecinos de comarcas, puntos que non se veredas, que eu creo que no diseño que había na Xunta era o de núcleos intermedios, non te acordas, non? Non te acordas que había entre as cidades núcleos intermedios e tal, unha especie de plan de ordenación do territorio de Galicia, que concentrar a población aí, porque non podemos ter 30 minutos de población, non. Vamos a menos por inedición, é dicir, porque desaparece. Pero despois iso, o espacio físico é comunicado, con parte será propiamente forestal. Habrá que incidir na gandeiría de pastoreo, porque además é unha medida de impostos e se competitivo coa desaparición das cooperativas, por exemplo. Habrá que incidir na especificidade productivas en unhas zonas, o que non podemos poñer a pretender ter só a flor na terra xa ou determinar que consultar as zonas, que é un clima quase continental. Todo eso, porque tamén había xente que abogaba, olvidamos do rural, e iso, pois creo que é un na Reserva Federal, un enorme frontal político, xente problema. Abandonamos o rural, como decía ya non era desa hai moito tempo, decía, hai que concentrar toda a población de Galicia no eixo da autopista onde as cosas. Hai moito tempo que a mí, es políticas por inercia, buscadas de propósito. Ou, surgidas espontaneamente, levan a iso, prácticamente. Ahora, non sei, desde logo un tema De todos modos, pero hai, para eso que comenta vostede, hai moitas, hai unha serie de incentivos que se poden utilizar para o fomento de outras especies, en función tamén do lugar, non? É dicir, a determinadas altitudes sabemos que só se van a poder implantar determinadas especies, digamos que aí o Estado ou a Administración ten a palanca tamén nos incentivos para poder fomentar un ou outro tipo de especies con axudas ou con beneficios fiscais, etcétera, etcétera, non? Eso sí se pode utilizar. Bueno, non sei, pero cando nos bebemos unha botella de viño, a veces por detrás pon que ese viño foi embellecido en unos toneles feitos basicamente con carballo francés. Bueno, pois ali o carballo non me dá máis que aquí, non teñen ali carballeiras máis grandes estas. O que fixeron en Francia desde os anos 40 foi incentivar en determinados lugares a dedicación de determinadas zonas a esas plantacións de castiñeiro. E agora, efectivamente, colleitan os froitos dese traballo, ¿no? Pero se trata, en definitiva, efectivamente, de planificar a corto, medio e longo prazo e establecer, hai sitio para todas as especies, non hai porque prohibir unha especie, pero si hai delimitar os contornos onde se debe poñer cada especie. Igual que no caso das zonas de protección da natureza. Eu visito habitualmente os Pirineos. Os Pirineos son un parque nacional tanto en Huesca como en Cataluña, como na zona de Lleida, e os parques nacionais son os que teñen máis trabas administrativas, non? Son os que teñen, sin embargo, ali non teñen, bueno, teñen un nivel de vida moi superior a moitas outras zonas, non?
e non dependen exclusivamente da cuestión gandeira, forestal, agrícola, senón que tamén a través do turismo teñen tamén grandes oportunidades para fixar población tamén nesas zonas que non son cidades, están no medio do monte, en definitiva, non? É dicir, que non que sexa imposible, pero sí convén facelo e además chegar a un acuerdo. É algo que precisa de un acuerdo o máis amplio posible, é como a cuestión da educación, é o mismo, non? É dicir, non podes fazer un plan de educación cada 5 anos como estamos vendo, porque isto é un auténtico disparate, pero é posible ese tipo de políticas. Canto antes as empeces, antes vas a collitar os froitos. Ahora, bueno, é cuestión de vontade política tamén, non? Pero para eso veo a legislatura, que aprobar un plan de legislatura, pero a lei dice que hai que fazer un plan de gestión para poder aprobar. Está aprobado, pero non está legalizada como é debido, porque lle falta un plan de gestión. Entonces, pegamos un plan de gestión para noso tema. Pero que vive Francia dos castaños de hoxe, paguen a diferencia de 15.000, por exemplo, se va a plantar un colito e en 12 anos lle dá a outro lado, e o castaño lle dá en 40 anos, paguen a diferencia ao propietario cando vai plantar. Pagan a diferencia, ou lle paga menos impostos, ou lle dan unha axuda tal, é dicir, hai multitud de vías posibles para levar a cabo unha política dese tipo, non? Vamos a autorizar un 40%. O 60% no que deixar. Si ese 40% a mí me dá para poder plantar e para poder manter o monte, ese 40% non me dá. Non vou falar, non vou a meter. É imposible aguantar o rural se non les dá por vivir a xente. Sí, neso estamos de acordo, evidentemente. Neso estamos de acordo. Creo que ti habías... Sí, eu quería, o sea, bueno, xa hai muita temática, claro, un problema que resolve, que, bueno, se está intentando resolver, está con la comuna. No, por exemplo, o Concello de Oleiros, este ano propuxo unha solución para a xente que tiña dentro do seu terreno, pois, a masa forestal que quería explotar. O Concello de Oleiros propuxo mercar os árboles autóctonos a un precio superior á geografía da privada para que eses árboles se mantiveran. E así, quizás, a partir dese modelo, sí que se pode comenzar a que non quede aos nosos maiores a sensación de que eles están a roubar. Non é moito o prezo que non é, o sea, non é tan grave para o Concello, aos vecinos, estamos falando do Concello de Oleiros, que sí que ten recursos para o Concello, pero pode ser como modelo de iniciativa para o futuro, para manter o noso. Evidentemente hai que ter, como ben argumentabas, ter unhas especies repartidas por todo o territorio, non hai que prohibir ninguna especie, pero que non podemos facer eucaliptizar, non se aporta, o sea, que o noso territorio, porque non só eucaliptizamos, destruímos un montón de especies. E, no meu caso, que eu son máis de patrimonio de turismo, eu prefiro, a mí, mírese os bosques, os contrarredes, os beneficios, ademais as barricas do viño, de todo o castaño. Para mí, podo vender unha Galicia turísticamente máis atractiva que unha Galicia que arde ano tras ano, na que desaparecen cogumelos e milleiros de especies, e se trata de políticas de especies endógenas por ter un beneficio a curto prazo hipotecando o territorio, que é un patrimonio de todos. Pero é un problema que non damos entendido. A zona do que nos sabe do que vai ser o peritorio. E despois, se aquí o ano pasado se sacaron 8 millóns de euros de madeira, o 99% vive o perito, porque non é que paga nada. O perito paga o 36 euros por nada, e o pino aquí como 16, xa non merece a pena plantar. O mellor dentro de 20 anos sucede o mismo co eucalipto. Temos 4 propietarios que levan casi mitad do Concello, que se son máis grandes. Temos fixa, temos e temos tal. Sabes que ten casi por prova. E
Este, para lo que es. Y aquí pasa, de paramos. Está vendido todo, casi. Vamos a ver, el 98% de la actividad forestal está en manos privadas. Lo primero que hay que hacer desde la administración, está falando muy bien, está diciendo que os errores que cometió a administración tienen de país pegar, que seguimos encima cometendo errores, que a administración sigue cometendo errores. O que temos que facer de unha vez é axudar ao propietario forestal, axudar a ordenar o mar. Eso que hai que facer. Estamos vivindo o abandono rural, estamos abandonando fincas por todos os sitios e estamos loitando un pouco contra o lume tamén. O lume está nesas zonas que quedan abandonadas. Porque, lógicamente, o monte cuidado, o monte que está máis ou menos en condición, ese monte non arde. Non arde porque se fai vigilancia e porque se fai cuidado. A xente que ten un monte cuidado ten unha inversión feita nele. O monte trabalha na bolsa. Ten unha inversión feita que non sabe se vai acabar ou non. Cree que sí, pero ten un cuidado. Eso é o que temos que potenciar. Unha cultura de potenciar o forestal, pero a nivel global. E tendo en conta o propietario forestal. Cousa que a administración non está facendo. Aquí en época de crisis foi un banco agrario. O maneira foi un banco agrario que lles axudou a vivir a estes paisanos que non, non é que sigue sendo. A única maneira de poder aportar. Sí, estou de acordo, pero quixera matizar que a administración non comete errores. A administración fai unha legislación ao servicio dunha serie de intereses. Entonces, desde o meu punto de vista pode ser un error, pero eles fan moi a conciencia. E o franquismo sabía o que facía cando estaba favorecendo a determinadas empresas que iban a necesitar de novo futuro. Pero ten anos antes, na Andalucía, en Extremadura, en esas teras, hubo tamén a desamortización que perxudicou as masas campesinas desas comunidades ao servicio en favor da neolatifundización. Era política non equivocada, sino ao servicio de determinada clase. Aquí se fixo de la mesma maneira cando o franquismo. E, en alguna medida, na saga do Eume, sigue facéndose unha política concreta que sin respetar os intereses dos vecinos propietarios. Non é error, o fan por algo. E mentras non pensamos claro eso, o poder está legislando e non se equivoca na legislación. Tendo en conta o que decía usted, efectivamente, a administración ten que axudar, ten que exixir e axudar, podríamos decir, non? As dúas cousas. En España, o gran problema que houve en España en ese aspecto, curiosamente, e a diferencia sucedía nos países europeos, é que durante moitísimo tempo a administración desentendeuse totalmente da propiedade privada, de establecer vínculos á propiedade privada. En países como Austria, Suiza, Alemania, desde finais do século XIX, principios do século XX, a administración foi sempre moi exixente coa situación das masas forestais privadas e estaba todo perfectamente pautado. Efectivamente tiñan axudas, tiñan asesoría técnica, tiñan moitas máis cousas, pero digamos que estaban moi delimitadas, por un lado, as exigencias e tamén moi delimitadas, por outro lado, as axudas. Son dous componentes fundamentais. En España foi unha cuestión, bueno, dos últimos 40 anos, posiblemente, non? Pero hasta entonces, o Estado para nada, non tiña nada, ningún tipo de vínculo ca propiedade privada, por lo menos ca pequena propiedade privada que existente en Galicia, non? Nos propietarios de montes, non? Esa tamén é unha longa tradición que hai en España, non? Que, seguindo o exemplo destes países, tamén se podía superar facilmente, non? E, efectivamente, o Estado, cando legisla, ten uns obxectivos determinados, non? E cando decide impulsar a plantación de un determinado tipo de especies é porque, efectivamente,
detrás hai unos intereses determinados e, bueno, poderíamos decir nomes de antigos directores generales do Patrimonio Forestal do Estado que abandonaron o Patrimonio Forestal do Estado e se foron directamente a Empresa Nacional de Celulosas ou se foron directamente a SNIACE, a Celulosa de Santander, ¿no? Que foi das pioneiras da utilización de eucalipto. Eso non se nos oculta, ¿no? Non obstante, é posible, eu creo que é posible que con un acordo máis mayoritario ou máis amplio, bueno, pues ese tipo de cuestións se matice moito, non? E a legislación, porque durante a ditadura non había ningún tipo de o goberno non tiña ningún tipo de obstáculo, ningún tipo de cortapisa, non? Legislaba para o que quería. En democracia a cousa pode ser distinta, non necesariamente é distinta en ese aspecto, pero pode ser distinta na medida en que existen, bueno, contrapoderes de algún modo, non? Que podes, bueno, pues obligar, podes presionar, podes fazer máis cousas, non? É dicir, se tú presionas moi ben, pues sacas un cupo vasco estupendo, non? Por exemplo, non? Entonces, eu creo que eso tamén é factible, non? Completar a súa argumentación preguntándonos onde faron os olivos, porque olivos estamos na cidade olívica e como tantas outras especies que hai, o olivo produce bastante a nivel económico, bueno, que sempre salientar, claro. Sí que hai, sí que hai especies, sí que hai diversidade, só que, claro, hai que entender ben. Bueno, creo que no do olivo hai algunhas experiencias agora no Val do Sil, na zona de Quiroga e todo por aí, onde se están facendo cousas moi interesantes, Eu creo que son cousas moi puntuais, pero poden ser un exemplo, un símbolo, un modelo, non? Para avanzar un pouco en esa línea, por exemplo, non? O a propia sida, efectivamente, non? Usted había pedido. Non toma carta no tamén por daño que fai a un proyecto unha plantación de eucaliptos por cabo. A administración non toma carta no unha plantación por o daño que fai a fauna, carballos, castaños, calquera árbol que señan, pinos, todo. Hai sitios que nos apoian totalmente a fauna, precisamente os corpos. As novas plantacións, xa, os arboliños, sí. E ao momento de proyecto nas pragas, e non hai un traballo que nos tiene marcado, non hai un castaño, non hai un ollán, non hai nada. Sí. Vale, pero ese tamén a proliferación, sí, pero a proliferación do xabadí ou do corzo, pues tamén ten que ver con ese mesmo fenómeno do abandono, non, fundamentalmente, non? É dicir, da existencia de moito monte a monte totalmente, non? É dicir, unha plantación nova, en cambio, nós sabemos que son de cultura principio, que é unha liga ou como a mão non se como a plantación de Castillejo, pode ser, sí. Se non se esperan, varían os nomes. Por tanto, a plantación que hai a da liga, podemos dicir que o 90% das plantas que hai como nos próximos. Se non comeu a plantación, que estaba pagada no matorral, que non se ten tido. Pero a cantidad, eu creo que a visión económica que ten moitos profesionales no nivel político están desorientados por os económicos particulares. A directora xeral que nos acabou de falar, que se chama, non hai moitos meses, que eliminara a existencia de unha superpoblación que chama de cuestión. Non hai moitos. O que pasa é que estaban amontonados, concentrados en determinadas zonas, pero iso non se parece que é real. Iso é, ou non sabe de que vai o asunto, ou é que queren dicir, ou non sei que é, porque iso non ten ni idea das cousas. Eu digo, o posible xunta, os directores xerais e toda a xente que ten implicacións na posición de rural, dá por bolsa. Iso non se pode plantear esas terras. Non se pode fazer declaración desse tipo.
porque todo un cúmulo xa ten un problema de si ven, no, é que colonizan todo, non ten depredadores, porque logo prácticamente non é depredador do xabarín. Agás que colla un exemplar que está enfermo ou unha tía moi nova, non ataca o xabarín, non pode. Entón non ten depredador natural, ningún. E co que se reproduce, iso é imparable. E depois resulta que limitan as cacerías, pero vamos, eu non sei que se pode. En realidad, eu non sei que se pode. Se hai unha superpoblación, hai que reducir a población. Non se trata de políticas determinadas. Vamos a ver. Hai unhas políticas contradictorias totalmente contradictorias. Eu tengo explicado que hai propietarios de explotacións agrícolas gandeiras que lle poñen lume ao monte para que non lle veñan ao xabarín cerca das súas casas. Iso é unha das razóns das subvencións forestales, non de que pirómanos son grandes. Non sei o que hai de certo nisso, eu escontei. Na casa non o creo, pero eu escoitei. Cerca un pastizal, o que seña, non lle vai plantar lume ali se queda sin pasto para a zona. Xa non quedan gandeiros, os poucos que quedan, non lle van a plantar plantando lume aos planta. Iso era unha cultura que había fai moitos anos de, efectivamente, renovar os pastos no monte para que tuveran que comer os animais que estaban no monte. Pero onde está ardendo a obra non é ese. Pero é para limpar, non para pastos. Vale. Iso non é o problema. O problema radica é moito máis fondo de todo iso. O problema radica basicamente no abandono. E o abandono é pola propiedade que temos. A propiedade é minifunda, realmente. Donde eu estou, temos fincas de catro ferrados. Eu estou intentando fazer aí Ponto Redondo de varios propietarios, vamos 7 hectáreas en 11 propietarios. Mirad ben o contigo, 7 hectáreas en 11 propietarios. Pidolle axuda á administración para facer un modelo de documento donde eses propietarios aportan as súas fincas para vender a madeira, teñer un monte ese en valor, facer uns camiños anchos, porque son camiños de fai 50 anos, de 2 metros de cabo, e hai que ter unhas pistas de saca, e unhas pistas ao mesmo tempo para drenaje de lume, e poder poñer en valor esa parte de monte. E se poden facer moitas cousas nesa zona, pero chegamos a 7 hectáreas. E me falan dun socorro de 50 hectáreas. Como eu poido defender 50 hectáreas na zona de Monfeo? É inviable, porque non as hai en todo Monfeo, por exemplo. Na zona que representa esa zona non se pode xuntar 50 hectáreas, porque estaríamos falando mellor de 200 ou 300 propietarios. Iso non é inviable. Pero en cambio, se axudas a facer un Ponto Redondo con 11 propietarios e lle das a facilidade a esa xente de poñerle un documento na mar que poidan firmar e poñer en valor eses 11 ou propietarios esas 6 ou 7 hectáreas e que poidan facelo sin tributar a Hacienda, sin ter que gastar dinheiro, podemos poñer en valor. E podemos facer unha plantación ordenada, podemos plantar carvalhos, castaños e o que sea. Podemos facer un uso público. A día de hoxe temos un problema gravísimo, que é o uso público no monte. Todo o mundo pensa como un tempo. Temos bicicletas no monte, temos botos no monte, temos cuadros no monte, temos cabalos no monte, temos cazadores no monte. A xente traballa de unos a viernes, 8 horas, 7 horas, por 1000 euros. E ven o fin de semana, que teñen que ir ao monte a limpiar, non poden ir, porque se van a limpiar ao monte, se arreglan que pegan os tiros. Porque estamos cazadores aquí. Non podes ir contra todo a desbozar, porque só podes desbozar de tal. Ficas pequenos, o sea, temos moitos problemas. E a administración non nos axuda, básicamente. Entón, o plan forestal está ben, porque o plan forestal, lógicamente, hai que ordenar un pouco todo. E hai que ter unha lei para todos. Pero despois de ter unha lei para todos, hai que ver, como les decía aquí, ordenar según as zonas. Non é o mismo o que pagan os montes que o que vas a hacer en Monfeo. Non é o mismo. Non é o mismo que na Mariña da Ilha de Lucens. Non pode ser o mismo, porque os terrenos non son iguales. Non é o mismo unha llanura que un valle. Non é o mismo unha beira dun río que ao lado do mar. Hai que ordenar ordenadamente. E logo podemos poñer en valor o monte, podemos facer o que queitamos. E isto se reparte
a producción que podamos plantar castaños, podemos plantar olivos, podemos plantar o que queira. Se reparte en que? En todos os propietarios de esa zona. Sería unha forma de poñer en valor. Hai exemplos disso. Non sei se conoces en Friol, hai unha asociación que se chama Carballo Vivo, hai un grupo de xente que están facendo traballo comunitario no monte relacionado con eso. A verdade, para min é un exemplo de ordenación do monte. Eu xa sei que Tablada naceu basicamente encima dunha familia, non? Sí, un que ten unha serra. Pero eran 2000 e pico fincas, e xuntaron 200 fincas. O sea, 2000 e pico fincas convertimos en 200 fincas. A día de hoxe, teñen ali unha serradera, ponen un valor a madeira, teñen aquilo ordenado, teñen pistas forestales de 8 metros, o sea, sacas para sacar a madeira, teñen de todo, o sea, funciona. Vale, e ponen un valor ao monte. Xa empezaron a ter rendimiento a máis que os 8 anos de poñer a funcionar eso. Pois de eso se trata un pouco. Agora, eu aquí, como me fundo ideal, eu teño uns montes, eu quero sacar de rendimiento. Por qué? Teño uns impuestos, teño uns gastos. E logo, como me cabreo moito, fomos un día aquí a señora Maseo, pasearía as Ferras do Euro, é unha finca do compañero meu, que está ben plantada con castaños. Me jodeu moitísimo ver a salir a 2 señoras de ali no monte, con 2 bolsas de castañas que non levaban 5 kilos, que levaban 10 kilos. E iso me jode. Por qué? Porque poñer unha propiedade privada a uso de disfrutes públicos. Entón, eso, poder expropiarlo, o Estado, a Xunta, que enseña que os toque, poder, que lle poñan un valor a esa zona das Fragas tamén. E é de uso de disfrute de todos. A Diputación da Coruña creo que o non nos ten, algo máis se empezou a comprar. É a política declarar explícitamente, o que pasa que foi que el comité para trascender dos gestores do Parque do Alcacete é dentro de 20 anos ou 30, cando non quede nada, quedan os fillos que teñen por aí de migración, o Estado por 4 terras faixe con todo, en sentido razón, faixe con todo. Se esa é a vontade, a política que se vai esmorecendo todo, que xa virá o Estado, que se fará prácticamente sin ningún tipo, con el equilibrio que soy, con todo, non. Fagan obra, fagan claramente, ou a ver, sabe que é eso, que digo, compañero, o xota por optimizar os recursos. Además, todo o mundo coincide no diagnóstico prácticamente, con europeos e con latinos. Todo o mundo está de acordo con Deus. E todo o mundo é convencedor das dificultades. Ou se comete decididamente iso, ou se non que opten por o camino, que se vaya ao espacio público, non se pague tempo. Porque iso tiene unha mutualidade. É dicir, se a propiedade pública pode ser planificar a plantación de masas armoniosamente contra focos naturales. Pero ahora que hai chantas? A que hai chantas nunha plantación de eucaliptos ou de pinos? A que se lle chanta unha franxa a modo de cuanto foco natural con máis piñeiros? Porque o que se lle clava ali é condena ser cando teño un monte pegado a carretera que me están poniendo unha franja de seguridade de 10 metros que agora me queren ampliar a 12, que me parece cojonudo, lógicamente, eu que non quero que haga. Vale, como propietario forestal non teño interés en mirar o monte. Pero está me grabando un monte que está pegado a carretera, vai longitudinalmente ao lado dela, que ten, imagínate, 10 metros de ancho, me prohibiron plantado, pero me obligan como propietario a limparlo. Estou obligado a limparlo, tengo mantido limpio a franja de toda a carretera. En alguna zona podo plantar frondosas, efectivamente, podo plantar frondosas, podo plantar caballos e castaños, pero estou obligado a limpiarlo. E se caen barros na carretera, a responsabilidade do propietario. O sea, realmente todos os problemas encima do propietario. Estamos tendo problemas, a xente que está vendendo madeira, en camiños privados, porque son camiños dos montes, e son privados, son camiños de servidumbre dos montes, con motos e con ciclistas. Estamos recibindo denuncias de ciclistas e de motos, porque pasan por aí. Cada unha moto non pode circular polo monte, só pode circular por os camiños públicos. Cada un cuadro non pode circular polo monte, só pode circular por os camiños públicos. Os cabalos, máis do mismo. Cortan os eucaliptos no medio dos camiños que son privados. Camiños de servidumbre. Nadie pode cortar un eucalipto, ni un pino, ni un carballo no medio dun camiño. Solamente o dueño do monte.
temos problemas para sacar madeira de moitos sitios, porque non se lle pode tocar aos árboles que hai no camiño, salvo a autorización do propietario. Cousa que moitas veces non se consigue, porque o propietario é desconocido. Porque, claro, non aparece o propietario, porque falleceu fai 20 anos. E os heredeiros non asumiron a propiedade, co cual os colindantes estamos jodidos, porque temos un monte abandonado do lado. E nadie nos axuda a solucionar eso. Queremos abrir un camiño, dinos o concello, traerle a firma dos colindantes. De que? Se non existe. Vamos á Consellería de Medio Rural, máis do mismo. O sea, propietarios forestales con moitos problemas. O que se trata é de solucionar problemas, non crear máis problemas. E a administración quere solucionarlos, pero de unha maneira que non é correcta, porque hai que contar co consenso dos propietarios. Quería poner un toque de humor, un toque humorístico e poético, porque dedico un pouco á poesía e a literatura. E levo preocupado con este tema máis de 40 anos, non? Esos incendios, o abandono no rural e todo eso. Aquí de sempre Galicia ten un problema moi gordo, que somos 4 anos. Estamos no noroeste, aquí en Corruncha, e nin Dios nos fai caso a nada. Eu agora estou moi esperanzado, porque todos os técnicos que ten a Xunta, todo iso vai solucionar o problema dos incendios, que xa van a facer un plan impresionante nacional. Galego tal. Entonces, van a poñer as galegas a parir, van a levar as aldeas e as vilas e tal, para que teñan fillos aí, porque claro, aí os fillos van ter o centro de FP, formación profesional, o instituto, a xente vai ter máis ou menos o seu PAC cando enferma, tal, os velliños van poder ir ao caixeiro, tal que cual, e así sucesivamente. Entón, eu estou moi esperanzado, todos estes problemas van a solucionar en 2 ou 3 meses. Agora estamos no Nadal, para febreiro ou marzo, está todo solucionado. Funcionan por exemplo, as depuradoras para que as rías aquí en Galicia, porque todo o mundo lle gusta comer as nécoras, que son as tentonas e todo eso, temos o mellor marisco do mundo, pero funcionan as depuradoras. Aquí nas rías, aquí empezamos a Plan de Ferrol, pódese mariscar e pódese tal, en Pontevedra pódese tal, e así é todo. Que pasa? Como dice este señor, estou de acordo con ele, a administración non é tonta, é dixirlo moi ben. Que pasa? Os galegos valen para irse para Madrid, para Bilbao, para Barcelona, etc. Xa non digamos fora daqui, claro. Mal de obra barata, xente traballadora, xente que aprende rapidamente. Ti levas un galego para que nos 2 ou 3 meses explicas un pouco o choro e xa te está funcionando. E así é con todo. Non nos faz ni que no caso, non interesa nada. Toda esta xente que está no rural, que está batallando, polo que me dicen todos son problemas. Non podes cortar un salveiro, non podes plantar o millo porque gano por quilo papas e todo, non podes ter ni freixas, ni figos, ni nada. Aí onde te a miña vai unhas figueiras e tal, non conseguimos comer un figo, porque hai que deixar ao merlo, non? Que che pouco ao merlo, non podes proteger nada, dentro do seu problema, amigo, cuidado, non podes matar un bichillo, que eu non digo tampouco que se mate nada, gusta de son conservacionista, pero primeiro hai que conservar os cativos, as cativas e as persoas, non? E despois convivir, co lobo e con mirar. Que vamos a facer puxar a barriga co lobo e co corpo e tal, cando non te dan nada máis que 7 vellos en cada sitio? E así vai con todo. As noticias que salen da prensa, os políticos e todo ese tal, falan moi ben, sempre, prometen moito. Pero ao final todos son problemas para a xente que trata de vivir do campo, do bosque, tal. Ninguén xa non se poden ir coller setas tampouco, non teño entendido. Bueno, pode-se, pero tamén. Eu non sei, sí, pero aí está o tema, de quen son as setas, porque a xente parece que o que hai polo monte que é de todos, non? É igual que os que van ás playas, están as caderas aí plantando nos regueiros e tal, que chegou outro que as bolsillas, non, é que isto é de todos. Non, e o peor é que chegas ao teu terreno, á túa casa, e o mellor a miña familia pasou eso, nosotros temos a propiedade no Freixo, na Bicheira, e chegaron meus pais ao seu terreno, a súa casa, porque baixan a pista, baixan a casa, e salían uns rapaces, unhas persoas, coas setas, que non pasa nada, pero encima se les poñían farrucos porque eles baixaban por ali, que era a súa casa. Eles dixo a mí, a donde chegaban.
Eu creo que estamos dando conferencias nós en vez de oírte a ti. Estamos cambiando as cousas. Eu simplemente xa, me parece que xa é abondo que oímos, eu como resumen, a mí parece que estes problemas existen porque non hai política forestal, non hai política de ordenación do territorio. É triste, pero non hai. Ou hai para certas empresas, o ENCE, etc. Hai unhas empresas que están moi beneficiadas, enormemente beneficiadas con esta política forestal. E o triste é que temos un país riquísimo a nivel forestal, a nivel agrícola, riquísimo. E está xunto con parte de Portugal o máis empobrecido de Europa. É o terreno máis empobrecido, o sea, forestalmente falando, o sea, agrícolamente falando, de toda Europa, o sea, os países máis industrializados de Europa están enormemente aproveitados a nivel forestal e a nivel agrícola. Galicia está desaproveitado totalmente. E é riquísimo. E hai unhas posibilidades inmensas. O sea, eu non me pararía tanto no eucalipto, que eu creo que está ben, hai terreno pel, pero tamén invadiu terrenos que non debería de poñerse nel, porque hai outras solucións moito máis económicas, o sea, podemos ir aí a Cerdido cos arándanos, podemos ir aí a Bahamonte cas fresas, un terreno forestal, fresas. En Ourense hai unhas plantacións enormes, non son pequenas, de ahora mismo do olivo, hai posibilidades de outras cousas, pero moitas máis posibilidades de castaña, etc. E temos abandonado, pero sobre todo porque hai uns culpables, non é a xente do povo, hai unha xente empeñada en que Galicia se despobe, o sea, o rural desaparece cada día máis, o sea, cada día ahora se está falando de eliminar os ayuntamientos rurais, eliminados. O sea, eso é unha solución. Igual que se eliminaron as escolas, que se concentraron e despois se eliminaron as concentraciones, etc. Hai unha política exacta e clara para o rural vaya menos. Pode ser, como non sei que dixo aí, que dentro de X anos este todo abandonado e alguén se faga cargo, seguramente non o Estado, uns ricachós se fagan cargo e compre un Estado. Veño facer safari, para min é o resumen, é multicausal. Vamos a ver. Iso é multicausal, vamos a ver. Que hai intereses, como decía o conferenciante, o profesor Rico, sí, dicía, vamos a ver, que hai intereses a favor de facer ese obvio. Pois senón, un goberno en funcións que está recurrido no Supremo porque un goberno en funcións non pode tomar decisións desa envergadura. É dicir, prorrogarme por 50 anos. A prorrogar a concesión de ENCE pode ser por un lazo de tempo mentras non se estudia máis a fondo o asunto. É dicir, 5 anos, 10 como moito. Pero non por 50, é unha aberración. Pero eu ainda teño esperanzas que o Supremo. É que iso, vamos, o goberno de funcións ten que limitarse á administración ordinaria dos asuntos. Non se poden tomar decisións de causa. Que hai eses intereses, claro. Non hai unha política buscada de propósito, entendo eu. Non, hai un problema gordísimo que é a demografía, o que pasa é que non queremos interiorizar. Porque ademais hai unha cousa, temos a taxa de reposición xeracional despois de Asturias a máis baixa do Estado. Debemos estar en torno a 1, cando a taxa de reposición xeracional para conservar a población existente ten que ser 2,1 fillos por mollado. Da décima é para os que se quedan no camiño e non chegan a adultos, non? En Italia, en algunha región de Italia, non lembro en cal, ainda inferior. A peor ratio que hai en toda Europa. E iso é insubrayable. Iso é moi difícil que volva arriba. E además hai outro problema, en que aumentar a fertilidade... Suecia o eliminou en 10 anos, ese problema. O problema da demografía. Non conozco o caso de Suecia. Vamos a ver. Vamos a ver. Alemania ten un problema de envellecimiento da población que tremendo. As sociedades que non teñen demografía non hai demanda de produtos, porque non hai demanda de produtos. A xente non ve que consumo vienen de consumo verdadeiros que se meten na roda do consumo e tira da economía. Temos un problema gordísimo de demografía, porque non é só que teñamos poucos habitantes, temos unha población moi envellecida. Os que vamos para vellos, e os xenichicos vellos, somos refractarios ao cambio.
Todos, por os galegos novos, perdón, están tendo os fillos fora, en Francia, en Alemania, nin os teñen en Gran Bretaña. Porque non hai, en contra do que se di, non hai nin principalmente as razóns económicas a falta, son razóns psicolóxicas e sociais, é dicir, porque por ser regra de tres os ricos terían moitos fillos e non teñen máis ricos, é dicir, o de non ter fillos é outra cousa. Pero eu digo, aunque se revertira a política de natalidade e as mulleres, chega un momento que non hai maneira de revertila, porque aunque as mulleres tuveran 3 fillos de media, que non van ter, pero que tuveran como en Francia 3 fillos de media, que normalmente a media de Francia consigue non cae migración, porque teñen subsidios e teñen ao mellor 8 no Magreb e 4 en Francia, e por iso tal. Aunque se revertira, intentar revertir, desde o momento que teñas poucas mulleres en edad fértil, iso saben os demógrafos, os demógrafos e os geógrafos de non das compensado a perdas. Tens moi pouca xente xa en edad fértil, moi poucas mulleres. Mulleres en edad fértil. Sí, eso é moi difícil de revertir. Non hai interés. Vamos a ir rematando. Non hai interés, que vamos facer? O sea, Isto é un participante do proxecto a nivel europeo, sino o proxecto SIMBI que está facendo na web. E eso Si la vas a arrendar, el acceso a referencia no sé si cal é a política local? Cal é? Y a partir de ahí, ¿qué va a pasar en la sociedad? Aparte de que están dando una subvención a comunidad europea, que se están resolviendo ciertos sectores de todo eso. Eso es grave, porque si de plano una propiedad hay que tener no se puede eso sí podemos pagar, porque en cambio encima de esa propiedad está recibiendo outra xente ou esa mesma xente que son herederos e están recibindo Vamos a... No, decía sobre eso, si non hai propietarios, o propietario está, o res nulos, o propietario está. Si non hai propietarios en determinado, heredeiros a nivel desconocidos, porque non fixo testamento, máis a do cuarto grado, hereda a comunidade autónoma. Pero hai que comunicar que a comunidade autónoma non se entera nada como dice alguén. E hai un motivo por comunicar que poder facer. La última nota. Eu sou da demografía, non me preocupo. Porque o peor que houve un galín foi final do siglo XIX, XVIII e a principios do XX. Cada casa tiña 12, 9, 10 fillos. Tuveron que emigrar, tuveron que sofrer por a vida. As mulleres, por eso non teñen fillos, non ven. Cando vai con un ambiente de galegos, o único que vamos a ir tratando de vostede. Pero non podemos perder esa perspectiva moral. Esa perspectiva económica é un fracaso. Moitas gracias pola vosa presencia. Vamos de facer entrega ao conferenciante dun agasallo que é un vaso campaniforme, ou a reproducción dun vaso campaniforme que apareceu nas Pontes a principios de século XX nunhas excavacións, e facemos de entrega e lle damos moitas gracias pola súa presencia aquí, por desplazarse desde Santiago. Gracias. Gracias a vos. Muchas gracias a vos.